A 2 kilómetros da capital lucense, o Monte Segade permite adentrarse nun lugar máxico para os amantes do patrimonio natural e cultural. Falamos da Ruta dos Muíños, unha senda de gran valor vexetal que discorre a beira do río Mera, completando 10 kilómetros de percorrido entre plantas de interese botánico, fervenzas e varios muíños, algúns restaurados e outros abandonados. O camiño está dividido en 2 tramos. O primeiro parte da praia fluvial de A Torreira e remata na ponte romana de Puñide, onde está o afamado muíño de Pena. A ruta continúa desde a ponte por un segundo tramo que nos levará ata a igrexa de Gonzar. A andaina faise sen complicacións e o percorrido ben señalizado ten paneis durante toda a ruta con información sobre as especies vexetais e plantas que habitan no lugar.